Ventilemos a cabeza. Hai unha cousa na que levo moito tempo pensando que ten que ver co baile tradicional esta idea de adestrar o teu corpo que se ve moito nos reels de coach e psicoloxía que din que ti xa comprendeches os teus patróns, xa comprendeches todo isto, pero o teu corpo responde a esas dinámicas dopamínicas. Eu deime conta que os espazos de socialización que se basean na validación hai unha violencia sutil. Cando eu digo non quero socializar así, é porque fun percibindo que hai unhas dinámicas de rexeitamento continuas. O teu corpo pídeche pertencer a eses sitios que ao mellor ti criticas, que dis: que parecen todos tontos", pero o teu corpo quere ir alí, porque se crea unha dinámica grupal ou de socialización, e aí pódense ver capas sociais, que é a do reforzo intermitente. E daquela entran estas ideas que tamén vía estes días, comenteinas, non, en Eric Fromm, de comunicación para ver quen é mellor, e dicir algo e que me aplaudan, todo é validación. Fronte a espazos de socialización que deberían ser así todos humanizados, onde as outras persoas non son eses seres consumibles, non? Actores e actrices necesarios para o consumo colectivo. Son espazos de socialización onde os corpos están ao servizo do sistema neoliberal. Están adestrados e as mentes son capitalistas e os corpos responden ao consumo. Eu creo que se entende. Eu quería falar do baile tradicional e que ademais xusto hoxe á mañá vin un reel de alguén que vai estar no Culturgal falando do baile tradicional. A mí non me chamarán, claro, porque son random de pacotilla, porque eu teño unha teoría ou unha reflexión, sí, de como o baile tradicional, pola estructura e por como é, racha coa dinámica neoliberal, educa o teu corpo para ser persoa empática que te incomode e rexeites ese vínculo ambiguo, ese vínculo dopamínico do consumo e logo esa socialización que é un consumo en masa que está deshumanizada. O baile tradicional ten unha estructura, é predecible. Ti vas a calquera ruada ou a calquera foliada en Galicia e poden quitar un punto que ti nunca viches, pero ti pódelo reproducir e entras á roda e é predecible. Arrancas nunha volta, puntéase, sí, sácase un punto, os demais siguen o punto, vaise acorde ca música, acaba a copla e viras, así, fais un tablón ou unha roda, acaba o retrouso e ti volves buscar a túa parella e outra persoa saca un punto ou ti sacas un punto, porque agora chegaches a un sitio e sacas ti un punto de maneo de bergantiños e a xente obsérvao e reproduce o teu punto e volve. Fronte á ambigüidade que educa o teu corpo para ser escravo desa validación da dopamina, adicto a esa dopamina, que te fai entrar en dinámicas tóxicas
xa non só no vínculo de parella, na amizade e nas propias dinámicas grupais, ese microrexeitamento está destinado a que ti dependas. Non é amor, non é ese socialización empática, afectiva, senón que é dependencia. E educar o corpo, que nos din. E eu creo que o baile tradicional sirve para iso. Paréceme que é interesante, porque hoxe fálase que se o mindfulness, que non sei que, non? E todas estas cousas é neurociencia, é real que o noso corpo emocional responde e adáptase e ve como familiar eses microrexeitamentos e faise adicto e quere pertencer a grupos que son absolutamente superficiais e tóxicos. E temos que educalo. E temos unha ferramenta chulísima que é o baile tradicional. E aí eu chameille así: o teu corpo político soberano é o corpo que baila no torreiro, porque adora o predecible e adora a conexión. E ademais eu creo que a xente dantes sabía de bioloxía intuitivamente. E ese ocio era corregulación comunitaria. Era ese amor, ese vivir con amor, e era a saudade, tamén a podemos explicar aí. Ese autocoñecemento, olla, da bioloxía, de como o teu corpo funciona, sin ti ser psicóloga nin coach, fronte ás outras persoas. Aprender a autorregularte desde a corregulación. E adestrar o corpo para que lle goste a paz, e o amor, e o afecto, o predecible, e que daquela reaccione ao ambiguo, ao inestable, ao intermitente, como aquilo que dis, como pode ser que están tocando o retrouso e ti agora me ves con un punto. Así a metáfora, non, isto así non vai ben. Educación do corpo. E aparte isto, no yoga, no pilates, eu que son profe de pilates, é real que se ti educas o teu corpo, muda a túa configuración. Erich Fromm, non aquí, pero tamén falou disto, porque el practicaba yoga. Vicente Risco practicaba yoga en Galicia, antes do franquismo. Houbo esas escolas de yoga, eses grupos filosóficos do budismo, non como relixión, senón como a filosofía, e as filosofías orientais teñen esa maneira, non, de que a iluminación chega tamén cun adestramento do corpo. En Galicia temos o baile tradicional para adestrar o corpo. Quería contalo, quería dicilo. O baile tradicional como ferramenta para romper as dinámicas neoliberais ás que ti te sometes. Cando ti te escravizas do sistema e te deshumanizas e convirtes o teu corpo político en escravo e servidor do gran poder neoliberal, fronte a un corpo político soberano que baila en comunidade, crea en comunidade e vive en paz.